COVID nas instalacións deportivas do Concello de Carballo. Hixienice as mans á entrada e á saída. Respecte a distancia de seguridade. Manteña a máscara posta e ben colocada, cubrindo boca, nariz e queixo. Permaneza no seu asento ata o final. Ao remate, agarde as indicacións do persoal da organización para sair ordeadamente. Moitas grazas pola súa colaboración.
caen. Con la mascarilla no se conoce. ¡Vamos, calle! No hay, ¿eh? Calle, calle. ¿Quieres que vaya a la casa? No lo trajes. Venga, defensa, chicas. Vale. Muy bien.
Muy bien. Uy. Vamos. Tienes, cuando le das al tanteador, ¿entendés? Tengo que, claro, aquí lo tengo que hacer más flojo para darle aquí. No, eso no hace falta que lo apretes mucho.
parece Alicia, jugando. Un baile. No llego de aquí a allí.
Para defensa, chicas. Se rebote, Iria. Muy bien. Cuidado atrás.
El sonido se lo saca. El sonido se lo saca. Medidas para a prevención da COVID nas instalacións deportivas do Concello de Carballo. Hixienice as mans á entrada e á saída. Respecte a distancia de seguridade. Manteña a máscara posta e ben colocada, cubrindo boca, nariz e queixo. Permaneza no seu asento ata o final. Ao remate, agarde as indicacións do persoal da organización para sair ordeadamente. Moitas grazas pola súa colaboración.
Medidas para a prevención da COVID nas instalacións deportivas do Concello de Carballo. Hixienice as mans á entrada e á saída. Respecte a distancia de seguridade. Manteña a máscara posta e ben colocada, cubrindo boca, nariz e queixo. Permaneza no seu asento ata o final. Ao remate, agarde as indicacións do persoal da organización para sair ordeadamente. Moitas grazas pola súa colaboración.
Vale, tira. Vale.
buena. Muy buena. Vamos, Carmen. Muy bien, Carmen. Vamos atrás.
Essa aqui sì, una paratina, avevo vari diversi,
que no se, no se puede, ¿te acuerdas que nosotros decíamos no hablar? En los tiempos de los 4 decimos no se puede. Están hablando, están dando indicaciones. Cuando está en la religión, no se puede hablar, no se puede. Sin embargo, no dar indicaciones.
Por favor, sigan as indicacións do persoal da organización para abandonar o recinto ordenadamente. Manteñan as distancias de seguridade e non se congreguen na saída. Moitas grazas pola súa colaboración. Por favor, sigan as indicacións do persoal da organización para abandonar o recinto ordenadamente. Manteñan as distancias de seguridade e non se congreguen na saída. Moitas grazas pola súa colaboración.